Explícame un poquinho, en que consiste o premio que che van a conceder ou que che concederon de Agaver? Pois concederame basicamente por andar cas cabras soltas no Parque Natural e un novo que quedou aquí, va, que isto aquí vese pouquiño, eso a xente flipa en colores. Entón un novo que queda aquí o máis que cree no proxecto, porque hai moitos que o intentaron pero desistiran, e ás veces ganas dan, pero unha vez que crees no tema, pois crees no tema e ves que vai en aumento, que non é que... Porque eu aquí a miña satisfacción é que vexo que a xente que proba o queixo que lle gusta, porque se eu proban o queixo e non lle gustan, pois eu cerraría o chiringuito ou cambiaría a línea de faguelo, entende? Claro. Pero eu, a xente proba e di que lle gusta, pois bueno, non como porque non ten dinheiro, porque 50.000 historias, pero que é un bo queso, é un bo produto, entón eu teño a ilusión de que chegue algún día alguén e diga vouche comprar un montón de queixos, topaimos quesos que eu compro chos, porque é bo, entón ese é o que